Cambados reacciona ao informe de Costas que recolle a posibilidade de trasladar o mercado municipal a outra localización fora da zona portuaria. O Concello cree que o vínculo da praza co mar é evidente e que o ideal sería poder levar a cabo o proxecto no espazo previsto. Consideramos que a norma, a Lei de Costas e o Reglamento General de Costas permite esa actividade, por ser unha actividade vinculada coa actividade portuaria. Hai que comprender que realmente na Praza de Bastos o principal mercancía que se vende é peixe e marisco, polo tanto a vinculación co sector marítimo e co porto é clara. O Goberno local está a traballar xa na procura do encaixe legal que permita a creación da nova praza no emprazamento actual. Así e todo, traballan xa nun plan B. Contactamos con Portos de Galicia no día de onte para plantexarlle a opción de que si o informe de Costas non variaba a súa postura na seguinte trámite, optaríamos por restaurar a Praza de Bastos ou incluso ubicala en outro sitio e renunciar a aprobar o Plan Especial de Portos en estas condicións. Di que no peor dos casos o que se podería facer é reformar as instalacións actuais, o que impediría a súa ampliación. Iso traduciríase nun paso cara atrás que retrasaría ainda máis a actuación. Habería que redactar un novo proxecto. Nada ten que ver a praza que se iba a facer, que era unha plaza de nova planta, totalmente nova, co que se pode plantexar agora, que sería unha restauración, unha reforma da existente. Ou, se se traslada, entón o proxecto sí que se podría aproveitar en gran medida, pero facela fora de terreos portuarios. Ese hipotético traslado é a última das opcións que contempla o Concello, que así e todo non descarta comezar a estudar emprazamentos alternativos. Non se pode descartar porque a praza é necesaria, a que temos agora mesmo levamos tempo sin invertir, sin facer obras importantes en ela, precisamente porque estamos trámite tras trámite, co financiamento comprometido para facer a nova Praza de Bastos, que non se dá materializado por problemas alleos, desde logo, ao Concello de Cambados e á voluntade do Concello de Cambados, pero a praza temos que tomar unha decisión, e a decisión, pois, a mellor era poder facer a nova, pero se non pode ser, optaremos por restaurala. Todas estas opcións tamén foron trasladadas onte á Confraría Cambadesa e á Asociación de Depuradores. O alcalde tamén abordou o asunto co delegado do Goberno en Galicia, o que lle solicitou que traslade a postura municipal ao organismo en Madrid.